Este que vedes é Tiraterras, un touro que feriu a unha veciña daqui da Laracha, de Soutullo. Ela ten 63 anos, estaba aquí na granxa cando o touro atacoulle, deulle unha cornada e tivo que acudir ela a urxencias. Dimos con ela e vai nos contar esta historia. Bueno, o mellor. Tirando, non? Como foi? Que foi un gran susto. Home, sí, foi susto máis dolor naquele momento. Eu toda que non estaba ali, estaba na corte, pero viu-me e saliu tras miña. Eu pasei pa salindo dali, e como pa salir tinha unha perna diante e outra atrás, a que quedou detrás, se veu e se lle dou. Entonces, ao moverse a cornadiza, eu puiden desplazar un pouco a perna e pois xa caí en el indorrono, que non me podía. Pois xa foi cando ti estabas marchando da corte. Marchando, que eu non me enterei hasta que me dou hasta que me sentí o dolor. Porque ti dicías, ese día a min ese touro xa me puxo mala cara, dicías Foi mala cara, Que pero... notaches ti aí nese touro ese día xa? Que as caras lle vellaba cas pernas diante de min así, cando daba ceibando. Non era malo, que nunca fixo nada, pero bueno. Pero tocouche a ti. Dixo, tiraba a comedeira dos cuchos. E agora que lle dixeches a Tiraterras cando lle atacou a túa avoa? Xa veñen por el o luns. Pero que lle van facer entón a Tiraterras? Contame ti. Vendelo, porque xa temos outro. Entonces papi di como xa é bastante grande, que veñen por el para matalo, como fixemos con outro toro. Gustavo, ti és o fillo de María. Ti como estabas? Avisoute el, non, de que a túa nai estaba ferida? Estaba ali que descuidou un fuciño ao toro, e foi ali que ela tiña doi alga perna, foi porque ela costaballe de traballo ao levantarse. Echeme ao 112 para que viñeran. Non sei se este touro xa é un pouco bravo. Non é Europa, esta semana viene un saneamento, e dentro co movimento das vacas para aquí e para ali, pois non estaría tan a gusto. Estaba nervioso. Claro, está sempre fora, e estaba na cuadra, por eso o cambio de... Pero o toro non é malo, non... O que pasa que... Xusto foi só nesa ocasión. Moi protector. Eu estaba aí, botándolle silo de comer as vacas, e miña abuela estaba sacando o toro para fora, e veu o toro, e púmbalas. Estaba lle facendo así, pum, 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 pum. E non parou ata que chegastes vos a... Que fui papi a parar o toro. Dixenlle, papi, o toro está lle pegando a abuela, e papi fui correndo. E a túa boca estaba moi nerviosa, pobre, non? Sí, estaba haciendo ai, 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 ai. Toía. Grazas a ti, pudieron axudala moi rápido. Eres o heroe daqui da Laracha. Sí.